Moi boa xente, que tal, como estamos? Estamos aquí outra vez para ensinarvos o cartel dun festival ao cal tedes que ir sí ou sí este ano. En esta ocasión, ademais, cos horarios para que poidades xa marcar todo e saber a que horas toca cada un e como tedes que organizarvos para comer, para beber e para disfrutar de moitísima música. Porque, xente, a mí neste festival outra cousa non, pero comer, ides a comer dunha forma absolutamente increíble. Estuvos falando nada máis e nada menos que do Festival Porta América. Un festival que ten lugar o 4, 5 e 6 de xullo e ollo, porque hai moitísimo talento e tamén hai varias situacións que van a ser para lembranza moi especiales. Imos a comezar co repaso do xoves día 4, onde a música comezará ca actuación do concerto, como estar vendo no cartel, da Fundación Paideia que próximamente anunciarán. E sabendo quenes están dentro da Fundación Paideia, asegúrovos que ides ter que entrar sí ou sí a primeira hora. A música continuará cun dos artistas por excelencia do ano 2023 en Galicia, un que este ano o vai petar todavía máis. Estamos falando de Mondra e o seu espectáculo que é para gozalo dende primeiro minuto. Continuará a música a 7:25 ca mellor ou unha das mellores voces que hai aquí en Galicia. O seu espectáculo é pura emoción, é pura intensidade, é puro talento, é algo que ides a ver e ides querer bailar, pero ao mesmo tempo ides querer chorar, vos ides emocionar. Guadí Galego vainos facer gozar. Dende Portugal chegará a actuación de Toquiño, que collerá o relevo no escenario principal para despois ser o turno dos Babasónicos. Atención, xente, porque despois é o turno dun dos artistas galegos por excelencia, un artista que leva anos e anos na primeira liña da música. Xoel López, de 11:30 a 12 menos 20, faranos gozar dunha forma increíble. Continuará a música co concerto de reunión de regreso do grupo Standstills de 12 menos 20 a 1 menos 20. Despois chegará o turno doutro dos pratos fortes desta edición, como é a actuación de Vetusta Morla, ollo, porque é unha das últimas actuacións antes de que fagan o parón que van facer a finales de ano. Chegará despois a música sempre sabrosona, sempre disfrutona de Carlos Adnes para poñer o peche os galegos Galician Army cunha das súas sesións para volverse tolo non, o seguinte. Continuará a música o venres día 5 ca actuación tamén dun concerto da Fundación Paideia a partir das 5:30. Seguirá a música cun dos grupos o cal eu teño máis ganas de ver, como son Besmalla, que irán de 6 a 7 menos 20. Continuará a música no escenario principal con Caloncho para seguir Marire Monzón no escenario Rías Baixas de 8 menos cuarto a 8:30. Vina no son do camiño e xente, ides ter que ir aí sí ou sí. Continúa a música con Litquila de 9 menos cuarto a 10 menos cuarto para... que dicir dela? Atención, xente, porque agora veñen dúas mulleronas absolutamente bestiales. Unha que está petando agora e unha que leva petando dende fai moitísimos anos. Luz Casal no escenario Rías Baixas de 10 menos cuarto a 11 menos cuarto. E despois Aitana, o plato forte sen dúbida, é unha muller que vai a traer ao Festival Portamérica moitísima xente. Estará Aitana de 12 menos cuarto a 12 e cuarto. Despois chegará o turno de Sarria, que deixarán a música para que despois sexa o turno de Xinova. León Benavente estarán de 2 a 3. Vinos o ano pasado, creo que foi o ano pasado, no Caudal Fest, era pola tarde, algo me faltou, eles de feito se queixaban de que querían actuar de noite con luces, así que teño moitísimas ganas. Esta actuación pode prometer. E atención, o peche da xornada do Venres a cargo de The Rapans, cunha actuación que terá lugar de 3 a 4 e que a cal imos salir todos voando rumbo ao hotel, as tendas de campaña onde sexa, pero voando subidos na súa máquina do bo rollo. O sábado volveremos a ter un novo concerto da Fundación Paideia que abrirá de 5:30 a 6 para deixar paso a Mama Asunción. Despois chegará o turno de Burning e ollo, escenario principal, 8 menos cuarto a 9 menos cuarto. Rodrigo Cuevas, o mellor artista non só asturiano, un dos mellores artistas a nivel español que hai agora mismo, e tamén un espectáculo que vides ter ganas de chorar, de emocionarvos, de rir, de bailar, tremendo o que vai a ofrecer.
Despois chegará o turno ás 9 da noite, 15 minutiños aí de parón, atención xente, 15 minutiños de parón para coller un pouco de forzas para prepararse para a tremendísima actuación de Lila Downs de 9 a 10 da noite. Ollo, porque ás 10, nada máis acabe Lila Downs, empezará Juanes cun concerto de 1 hora e cuarto para facernos bailar ca súa camisa negra e tantísimos temazos que hai na súa amplísima discografía. Deixará o turno, e ollo, aquí o cambio de música, porque despois de Juanes chegan Ilegales de 11 e cuarto a 12 e cuarto para deixar paso a El Drogas de 12 e cuarto a 1 e cuarto ollo, Ilegales, El Drogas, talentazo absoluto e pa talento o das de Bogotá unha das bandas do momento que Ilegales e El Drogas non hai tampouco moito que dicir, e as de Bogotá que dicir, están presentes en todos os lados e de 1 e cuarto a 2 e cuarto vanos facer bailar e nos van traer Cartagena, van facer que arda o Cartagonova, que arda o Porto América con unha actuación de absoluto infarto. Igual que de infarto e igual que de emotiva vai a ser a actuación del Columpio Asesino de 2 e cuarto a 3 e cuarto, unha das súas últimas actuacións antes de que colguen os instrumentos, vinos no Fi de Vilalba, e tamén é unha actuación que xa solo pola súa despedida imos a chorar moitísimo. O peche desta nova edición do Porto América estará a cargo de Sonido Gallo Negro de 3 e cuarto a 4 e cuarto da noite. Neste caso, sinto dicirvos que os abonos e as entradas están absolutamente esgotadas. Hito histórico no festival que a días, semanas da súa celebración esgota todos os billetes, así que xente, se non tes entrada, sinto moito non ter avisado antes, pero estaremos atentos porque se este ano teñen este cartel, o ano que ven vai a estar bestial. E se sodes os afortunados que tedes entradas, preparádevos porque esta edición promete e moitísimo. E non dixen nada, pero porque para dicir isto teria que estar 50 horas de vídeo. Ademais da música, hai unha cantidade increíble de chefs que nos van a facer pinchos exclusivos para a ocasión, unha zona, unha carpa con todos os mellores chefs con estrellas Michelin que hai agora mismo en España, e ese, sen dúbida, é un dos complementos perfectos para toda a música que ali imos a disfrutar. Xente, Festival de Porto América, xoves 4, venres 5 e sábado 6 de xullo. Disfrutemos da boa música. Chao, xente. Chao, chao.